Para min sería, bueno, é o orgullo dun pueblo que foi tradicionalmente onde empezou a ganar as familias, a vivir as familias. A mí encantaríame que ser dos primeiros tamén en navegar nela o día que se plasme este proxecto. A mí encantaría. A primeira vez que vi unha Dorna recuperada foi unha alegría, porque Cambados quedaba moi pouco e vías outras poboacións que recuperaban e tal, e a ti dábache como envidia, non? Alegría, porque, a ver, eu traballado moito en recuperación de aparellos de embarcaciones tradicionais e tal. E é verdad que sí que había oído falar, incluso ver estas fotos aí atrás e tal, pero nunca caí en lo bien que le podría sentar. A ver, no es la vela, es el tipo de barco. Una gamela de 7 metros, eso puede estar muy bien. Sería unha gran alegría vela por aí, pola baliza, por aí, como decían os vellos, voltajeando, non? Aí, vento así, vira para lá e tal e tal. No futuro, quizás non teñamos moito tempo para pensar no futuro, pero, bueno, no meu caso, por exemplo, que son, bueno, teño fillos, e a min sería unha satisfacción tremenda que apreciasen isto que ven de atrás, este patrimonio, porque o patrimonio marítimo non é meu, nin é de ninguén, é de todos. É un patrimonio que nos pertence a todos. Nese sentido, pois, todos somos armadores, de algún xeito, ou mariñeiros, ou tripulantes destas embarcacións. Os que nacemos na década dos 50 ou 60 fomos, como quen dice, unha generación perdida. Meu pai era moi bo, navegaba a vela que era unha pasada, e diseñaba velas moi ben, moi ben. A mí xa non me tocou porque, cando eu vin, nos anos, nací no 51, e nos anos 60, por exemplo, xa entraron os motores, as máquinas, empezou a aparecer todo este tema das velas e todo isto, a mí xa non me acolleu. Claro, recordo o meu pai, sendo rapazinho, ten-me levado con él, sendo, xa digo, moi ben, moi ben. Pero nós fomos unha generación perdida hasta que llegaste vos, hasta que chegaste a ahora a poñer este coño en auge outra vez. Que encantado de vervos e axudarvos. Bueno, a gamela, aparte era unha embarcación importante porque ao mesmo tempo era unha empresa onde a xente era un medio de vida, había xente enrolada a bordo que tiñan un rol, pagábase unha seguridade social daquela, un seguro, que sea. É como un barco calquera, era un barco máis, Pero non tiña todo o mundo, tiña que non tiña, era un armador. Non, bueno, pero en pequena escala había armadores que tiñan barcos, pero despois, por exemplo, íbamos por San Tomé, por aí, cada casa era como se fora un empresario en cada casa, porque todo o mundo tiña unha jamela, todo o mundo tiña... A xente que era un pouco emprendedora, pois facía unha jamela, despois o mellor empezaba coa jamela, depois xa facía un barco, xa... Era o medio de vida. Era o medio de vida que había. As gamelas tiñan a base alá atrás, en Tragobe, aí detrás, junto ao Muño de Seco, aí tiñan a súa base. Para aquí xa dixen antes, para aquí eran máis ben dornas de tope, de escarba, e as gamelas estaban na parte de lá, antes que había algunha tamén, pero, bueno... Pero, bueno, digamos que a gamela en Cambados triunfaba polo tema das condicións de fondo de ría. O Porto é o que fai o... Cambados en fondo de ría e necesitaban embarcacións de fondo plano, por eso triunfaron as Pero gamelas. unha gamela é moito máis potente que unha dorna. En caso de ter que cargar peixe ou tal,
ao ser plana... Además, cando iban ao marisco, aos berberichos, ás ostras, Cando iban a olla. cargaban... E Peiro Rastro tamén é unha embarcación que se adaptaba mellor para arrastrar desde a popa, pois teñan as popas tan... Anchas. moi potentes. Iban, cando se abría o berbericho de Noia, iban todos de cambados para lá. A Noia, os berberichos, cordo medio de pequeno. A mí iba un barco e levaba todas as gamelas. E para carril tamén, levaban a mellor 8 das gamelas de... Como non había tope ni nada, e canto máis grande fora, máis se podía por dentro. Eu supoño que as gamelas, a parte pola facilidade de construción, que o farían tamén por tema de calado, sabes? Por ter pouco calado, se adaptaba moi ben a zona. Adaptábase e tal. E podían varar perfectamente, sin escoras ni nada, levábalas á playa, en unha cuarta de agua nadan, pegalas aí, listo. Gamelas moi grandes, gamelas que eran para ostreras. Claro. Xa levamos un motor interior. E facíanse que xera un gamela precisamente porque esta xente tiña uns galpóns e querían chegar a eles que eran nas ostreiras, en Villalonga. Estes querían chegar moi a terra. E fixos unha gamela porque moi planiña para adaptarse á zona onde querían navegar, claro. Para chegar ao galpón que tiñan eles. Non llevaría un barco. Como tiñan unha pequena quilla, que non era unha quilla como, non eran como, por exemplo, que despois entraron aquí as lanchas xeiteiras, a dorna de tope e a dorna de escarba. Pero bueno, como este sempre foi o Cambado, sempre foi un puerto de pouco calado, tiñan acceso, un pouco máis de acceso a outros sitios que as outras non tiñan, as outras. Pero bueno, a diferencia era máis ou menos aí. E bueno, chegaron a mezclarse. Hubo un momento dado en que había as gamelas, estas, había as dornas, aquí en Santo Tomé, mira, onde estamos agora, eran máis ben de dornas de tope ou de escarba e algún racú. Estuveron dornas, gamelas e racús, chegou un momento en que coincidiron todos, estaban aí, uns tiñan o racú, outros tiñan a dorna e así, máis ou menos. E ti recordas cando foi, sobre que época deixastes de ver gamelas en Cambados? Gamelas te refieres á gamela de aquí, a gamela típica, a de Cambados, sí. Eu non acordo. Ou polo menos, se acordo, non era consciente de que era unha gamela diferente. O sea, ahora mismo estábamos vendo fotos e topamos fotos onde aparecían, pero ao principio eu non era consciente de que eran gamelas diferentes. Porque gamelas tamén pasa como coas sardiñas. Hai gamelas e gameliñas. Eu creo que o bonito deste movimento, de recuperación dos barcos tradicionais, é precisamente que en cada porto se vai recuperando a tipoloxía propia que temos en cada porto. Eu, por exemplo, recordo cando nós empezamos, que vos xa tiña desa experiencia coa Asociación As Joritas, eu recordo que un día falando, de comentar que estábamos facendo algunha adorna. E comentaras unha vez que, oye, eu estaría ben en Cambados facer unha réplica dunha daquelas gamelas a vela. Si, falouse unha vez. Se falara. Bueno, pois iso a verdade que foi a min quedoume grabado e, de feito, cando empezamos coa asociación no ano 98, foi dunha das ideas que tiñamos. Bueno, pois primeiro vamos a recuperar unha adorna e despois hai que poñerse co proxecto da gamela, que era, bueno, pois unha idea que había ao principio, pero, bueno, a verdade que nos parecía un pouco difícil porque non había apenas documentación. Pero, bueno, a verdade que nos chegou un momento que empezamos a falar con algunhas persoas, e nos falaban así das gamelas, pero nunca víramos, preguntamos a ver se había maquetas, se había algunhas fotografías, pero non atopamos nada. Pois nos a verdade que empezáramos, xa no ano 2000 empezáramos a buscar algo, e non atopamos nada. Faláramos con algún home e tal, pero non había testemunha de ninguén. Despois, curiosamente, foi a través creo que foi no ano 2005, 2006, que foi cando tuvemos acceso a ese arquivo da cofradía, cando estábamos co proxecto Cambados a Beira do Mar,
É un proxecto que fixera a Adela Leiro de que digitalizar imaxes antigas. Ti tes tamén un arquivo moi importante, moi valioso, con fotografía histórica de É Cambados. que de todo iso que fui facendo, teño todo guardado. O antigo en fotos, ahora escanei todo, xa teño todo digitalizado. E con respecto a embarcacións, tamén tes un arquivo importante de embarcacións históricas de Cambados. Teño o que había, o que conseguín, non é que sea moito precisamente, pero fun conseguindo, sobre todo embarcacións tradicionais, tanto desde o punto de vista de embarcacións pequenas, digamos, artesanais, como poden ser as dornas e as gamelas, como tamén dos primeiros barcos a motor e dos barcos de cerco, que hubo... Cambados ten unha historia importante en barcos de cerco, non? O que pasa é que é certo que ese proxecto quedou paralizado en moitas ocasións. Por qué? Porque sí, había imaxes, pero non había planos, non había plantillas, non había nada. Entón quedou un pouquiño aparcado, hasta que, bueno, xa no ano, máis ou menos, a partir de 2006, a través desas fotografías, bueno, concretamos algo. E xa foi, sobre todo, no ano 2017, con Pepe Garrido, que falamos con Pepe, xa había a posibilidade de realizar uns planos. Evidentemente, para realizar os planos, tiña que haber máis datos. E aí foi onde, bueno, se intensificou a búsqueda. A verdad que eu estaba moi contento con eles e moi porque eran como chispas. Fai falta tal peça de madeira. Eu non sei como facían, como iban, pero media hora estaban coa peça de madeira ali. Que fai falta, tá? Veña a sorradera de lá, fai falta isto, tal. É bueno. Bueno, non só fotos, hai fotos e despois hai unhas medidas que foi as que me do a asociación, sabes? En principio parteuse deso, de unha base de unhas medidas e unhas fotos. A través das partidas fotos foi o que fixemos aquí, mira, vamos a ver. Os testimonios, non? De antigos mariñeiros que comentaban como era... Claro, pero iso xa non escoitei, non? Ese a min transmitirome todo, derme feito xa, sabes? Xa quíndome feito todo, trouxeme as fotos, as medidas, e con isto empeza a facer algo. Entonces pasoume estas fotos que estás vendo aquí, ves? Esta, aquí está, que se ven traballando, que se ven fallando aquí, esta xente. Esta outra, que está moi ben, que aquí vese perfectamente a vela. A proporción tamén das persoas dentro. Exactamente. Sí, esta máis ou menos debe ser unha embarcación moi parecida a que se fixo os planos. Sí. E esta aquí xa se ven en terra, que aquí tamén esta foto é moi útil porque pode ver a quilla, sabes? Que é prolongada, que prolongamos hacia atrás. E como está construída, que isto foi un tema que tamén falamos despois, a hora de facer os planos e todo eso, porque despois hai os planos e despois hai o sistema constructivo, sabes? E unha vez que fixemos isto, xa fixemos este dibuxiño, que é un dibuxo aproximado, digamos, a escala de como sería o reparto da gamela de Cambados, o reparto, as proporcións máis ou menos, e xa a partir de aquí xa foi cando empezamos a facer xa o medio casco e os planos. Como outras veces que colaboraches con nós para facer velas das dornas e así, pois esta vez trouxémosche esta fotografía da gamela de Cambados, onde se ve aparellada con vela latina de martelo ou mística, entonces pois queríamos saber... Sí, xa conocía... Bueno, esta foto xa fai anos que la viera, e me parece estupendo ahora. Para sacar as medidas e os planos de como pode ser a vela original que vai a levar a gamela. A ver, pues mira, en este caso la verdad es que tenemos una suerte de carallo, porque tenemos casi de todo. Tenemos un pequeño plano, ¿no?, feito por Pepe Garrido, ¿no?, me parece, que nos da las medidas, eslora, manga, y algo más de información también, desplazamiento, caray. Y luego encima, lo que es más importante de cara a lo de aparejar el barco y
y meterle velamen y tal, es que la foto esta que me trajéis es perfecta. O sea, a ver, eu teño yo acostumbrado, ¿no? Y non é o primer proxecto deste tipo que facemos, ¿no? El recuperar velas de embarcaciones que ya no se usan, ¿no? Y normalmente en fotos encontras cousas, información, pero tan completa como esta foto, la verdad es que no. Todas as embarcacións tradicionais galegas, a partir dos procesos de industrialización e motorización, quedaron obsoletas e foron desaparecendo. Veu poliéster tamén. O único que subsiste hoxe en día é mandas asociacións, movimentos culturais que están recuperando para un fin distinto, evidentemente. Pero, bueno, non se trata de recuperar solo a embarcación ou unha réplica para salir a pasalo ben a navegar, se trata de recuperar Todo patrimonio. todo alrededor dunha embarcación, é dicir, que artes o empregaban, que caladeiros iban, os nomes das partes da embarcación, a carpintería de Ribeira, recuperala na medida do posible, que se sigan construindo e que se siga navegando nelas, polo menos que é un patrimonio común, non? É un patrimonio que está aí, é cultura, é patrimonio e podemos disfrutar del. Ahora, cando a fagades, se me jubileo xa me encargo dela. Que ahora, unha vez que está trasladado aos planos, é un patrimonio material que vai a quedar para quen queira construíla ou simplemente coñecer a historia, non? Porque é unha embarcación que é local, que é un patrimonio noso, do noso povo, porque se adaptou moi ben ás nosas características e o feito de poder recuperar ese patrimonio para a asociación era un dos obxectivos fundamentais. Y un barco de estas características de 7 metros para navegar por dentro de la ría, que estas cosas y tal, pues puede ser muy interesante para grupos, para enseñar, ¿sabes? Tiene una maniobra muy sincera, ¿sabes? A mí me parece una maravilla que tengáis esta idea. Con ese régimen especial que se pudera conseguir, a aposta e a perduración do oficio en sí sería maior. Claro, dende logo, porque se unha persona que decide ter un barquiño para ir a pescar aposta por un barco de madeira tradicional, sempre vai haber alguén que teña que arranxalos, que teña que facer os mantementos, unha forma de perdurar o oficio tamén. E o ben de interese cultural tamén, que son a propia carpintería de Ribeira. Vai todo unido. Unha cousa vai unida a outra. Temos estado facendo e restauramos moitas, moitas que iban por lume e tal, bueno, non gamelas, senón dornas e tal. Pero gustan velos comprometidos, ahora a palabra deles. Que eu vou dicir, só me gustaría vela por aí, dicir, vai unha gamela. Vela aí navegando, xa digo. Non creo que sea difícil, non? Poñendo un pouco de ganas e tal, non creo que sea difícil. A xente preparada para eso. Eso era antes nosa generación perdida, que foi ben perdida. Ahora non, ahora están o día de todo. Para min, desde logo, e creo que comparto con todos os membros do Clube Mariño Sanés, despois destos 25 anos cumplimos o ano pasado, poder chegar hasta aquí é moi importante. Chegar a tipoloxía, digamos, que está conservada, porque cos planos e medio casco, calquer carpintería pode construir carpintería de Ribeira tradicional, me refiro. Pero poder pasar a seguinte fase, que é a construcción dunha réplica, poder amosar o Cambados en xeral, pero sobre todo o Cambados mariñeiro, e poder vela navegar pola Ribeira de Cambados, bueno, pois eu creo que iba a ser emotivo, non?